Hoxe vos convocamos para presentarvos unha moción que levamos a este pleno da Diputación que é reclamar o nomeamento urxente do Comité Ético da Diputación de Ourense, cando leva máis ou menos 10 anos sin funcionar. Como ben recordades, pouco despois de implementarse o Comité Ético nesta Diputación, o propio Comité en bloque presentou a súa dimisión. Un comité que había nacido unhas grandes expectativas morreu xa antes de cumplir, digamos, a súa primeira función, ante as primeiras incidencias que tiña que posicionarse. A institución provincial quedaba neste caso sen un órgano esencial para a resolución de conflictos éticos e a súa mediación entre as partes implicadas en disputas laborales, institucionais ou de natureza sensible, e ao mesmo tempo sin a supervisión do comportamento dos representantes públicos. Por iso, consideramos que hai que dotar a provincia dun instrumento real de gobernanza responsable, que vai alén dos requisitos formais establecidos na lei e sexa reconhecido entre a cidadanía polo seu rigor, objetividade e compromiso co ben común. Por iso, levamos unha serie de propostas a este plenario: aprobar o nomeamento inmediato dun comité ético da Diputación de Ourense, desenvolver un proceso público, transparente e participativo de selección dos novos membros e, por último, comprometer a Diputación de Ourense a publicación anual dun informe de actividades e decisións, recomendacións do Comité Ético desta Diputación.